Tampoco hay una valoración colectiva de la sociedad española en relación con el arte en general y no digamos con los legados de los artistas. Se dan premios, sí, se dan premios incluso autonómicos, nacionales, la medalla de oro de las Bellas Artes, el premio nacional, el premio Velázquez. Sin embargo, no se transmite a la sociedad la valoración de eso. En Francia la cultura se considera cuestión de Estado, aquí no. Aquí no. Bo día a todas e a todos. En primeiro lugar, me gustaría agradecer á Fundación Gabeiras, ao CEGAC e á Fundación Didac esta xornada, porque ademais de moi interesante tamén é moi pertinente e necesaria, por o que vemos que ademais atingue e preocupa non somente os artistas, senón tamén as institucións e o resto de axentes que intervimos dentro da xestión cultural do sistema da arte. Víamos antes na anterior mesa, dende o punto de vista dos artistas, todas as problemáticas as que fan fronte para preservar, coidar, catalogar, inventariar os seus legados e despois tamén intentar buscar alianzas para preservar eses legados e comunicalos tamén, facelos accesibles. Apelábase a esa falta de recursos económicos, recursos humanos e infraestructurais, e tamén se apelaba tamén á corresponsabilidade por parte das institucións da administración, especialmente a administración pública. Como dicía Juan de Nieves, que isto é unha cuestión de corresponsabilidade por parte da administración pública, xa que estamos falando de legados que constitúen o noso patrimonio contemporáneo. E aquí temos 4 institucións sobradamente coñecidas que xestionan, preservan e divulgan numerosos legados, pero ademais presentarei tamén as 4 persoas que me acompañan de forma un pouco pormenorizada, porque moitos deles veñen tamén de outras institucións e poden falar de diferentes legados cos que teñen traballado ao longo das súas trayectorias. A miña beira está Santiago Olmo, que xa sabedes que é o director do CEGAC dende 2015. Ao longo da súa trayectoria, pois, Santiago ten sido crítico de arte, comisario de exposicións independente, tamén responsable editorial da revista Lápiz entre 1999 e 2002, e dende 2004 forma parte do equipo de redacción de Arte e Contexto. Foi comisario de diferentes eventos de recoñecido prestixio, como a representación española na Bienal de Ljubljana en 1993, da 24 Bienal de San Paulo, na mostra Semidifuturo da Trienal de Milán en 2001 e comisario para o país convidado dos encontros de fotografía africana de Bamako en 2005. Foi tamén comisario da Bienal de Pontevedra en 2010 e tamén da Bienal Pai de Guatemala en 2012. Dende 2002 a 2015 traballou co Fondo Fotográfico e o Museo da Universidade de Navarra, en Pamplona, onde dirixiu con Rafael Levenfeld o proxecto Tender Pontes, que propón un diálogo entre a fotografía do século XIX e a actualidade. Ao seu carón temos a David Barro, actualmente director de Esvaluar, Museo de Arte Contemporáneo de Palma, pero que tamén foi director xerente da Fundación Didac, da Fundación Luis Seoane e asesor da Fundación Barrie como responsable da súa colección de pintura contemporánea internacional. Tamén foi director artístico e comisario de múltiples eventos, feiras e festivais nacionais e internacionais, editor e fundación da revista Dardo Magazine. De 2018 a 2024 exerceu de consultor estratégico da Axencia Galega de Innovación da Xunta de Galicia e comisariou máis dunha centena de mostras, tanto colectivas como individuais, con artistas de recoñecido prestixio a nivel internacional. A súa beira temos a Rosario Peiró, directora da área de coleccións do Museo Nacional Centro de Arte Reina Sofía, licenciada en Xeografía e Historia pola Universidade de Barcelona. Despois desta licenciatura estudou en Estados Unidos un posgrado en Museografía en Washington e un máster de Teoría e Crítica de Arte en Nova York, onde tamén colaborou co Museo de Arte Moderna. A súa volta a España traballou no Museo de Arte Contemporáneo de Barcelona, dirixindo proxectos expositivos internacionais e tamén profesora asociada de Arte Contemporánea na Universidade Pompeu Fabra. Por último, non menos importante, Diana Rúo Ramila, que ela ven do Departamento de Educación do Museo de Pontevedra,
Ela é historiadora da arte pola USC, a súa actividade profesional está vinculada ao ámbito da educación, do patrimonio histórico-artístico, da paleografía e da xestión cultural. Ademais de ser membro do Departamento de Educación do Museo de Pontevedra, tamén é investigadora do Centro de Estudos de Historia da Cidade e colabora co grupo de investigación Jacobus, proxectos e estudos sobre patrimonio cultural. Moitos deles poden falar de múltiples legados, non? É dicir, dentro do CEGAC sí que nos interesa especialmente o arquivo Camilo José Cela, por exemplo, no caso de Diana é interesante tamén falar do legado Castelao, pero no voso caso tedes múltiples legados, tanto na posición que ocupades actualmente como na anterior trayectoria. Entón, eu o que vou facer, que foi o que me pareceu máis interesante, é facer dúas roldas de participación con un lote de preguntas a iniciarme, porque concertalo todo nunha pregunta me parecía moi difícil, non? Para que pois faledes un pouquiño dende a vosa experiencia persoal e despois intentemos ter un pequeno turno de preguntas co público que me parece moi interesante. Para arrancar, non? Vamos a ir nesta orde, vamos comezar con Santi Olmo, e as preguntas que lanzaba inicialmente, non? Que facedes dende as vosas institucións no ámbito de preservar, conservar, divulgar e comunicar os legados artísticos? Que legados e coleccións forman parte das coleccións das vosas institucións? Podes falar tamén das que formastes parte anteriormente. En que réxime, que é algo que tamén se falou na anterior mesa, por donación, un depósito temporal, un comodato ou unha adquisición? En que condicións se reflicten nese convenio, nese contrato? E se tamén tivestedes declinado ou rexeitado algúns legados que se propuxeron e por que motivos se podedes dar algúns, vale? Non é pouco que acabo de lanzar, seino, pero imos intentar facer así pequenas intervencións para que nos dé tempo a falar un pouco todas e todos. Moi boas tardes, moitas grazas, Paula. O CEGAC ten unha serie de conxuntos de obra en doazón que son moi importantes para o museo. Quero lembrar, por exemplo, o caso de Xesús Vázquez, que tivo unha gran exposición no museo. Tamén Francesc Torres, máis recentemente, fixo a doazón de todas as obras que participaron na súa exposición aquí no CEGAC, que estaban vencelladas precisamente ao territorio de Galicia, e, polo tanto, tiñan unha especificidade e unha razón para quedar aquí, para ficar no museo. Tamén, máis recentemente, o caso de Priscila Monge, que donou unha importante cantidade de pezas que estiveron na súa exposición aquí. E estivemos tamén traballando co arquivo fotográfico profesional de Camilo José Cela. Esta foi unha adquisición que fixo o museo a propia Fundación Cela de Padrón no ano 2016-2017, pensando precisamente a importancia que tiña ese tipo de arquivo para unha institución como CEGAC, que daquela non tiña realmente un conxunto importante de colección de fotografía de carácter documental. Así como ao principio da súa andadura o CEGAC tivo unha exposición itínere onde había pezas de artes plásticas e tamén fotografía de tipo artístico e documental, que foi un proxecto comisariado en 1994. Despois, de algún xeito, a fotografía se abandonou e para min era moi importante poder integrar a fotografía de carácter documental porque durante as últimas décadas ese acervo de imaxes fotográficas penetrou nas artes visuais dun xeito moi importante, moi decisivo. Este arquivo está composto de tres conxuntos, un conxunto moi importante de fotografías e negativos de Enrique Palazuelo,
que foron utilizados por Camilo José Cela para nuevas escenas matritenses. E un conxunto tamén moi importante de fotografías de Nova York del fotógrafo catalán Carles Fonseré, que fotografiou a vida da rúa de Nova York entre os anos 60 e 70. Camilo José Cela adquiriu, estivo en comunicación con Carles Fonseré durante anos para poder facer un libro que non acabou nunca, porque escribiu soamente 5 textos en lugar de acabar o libro, pero plantexou, a partir destas fotografías de Carles Fonseré, unha estrutura. O proxecto titulado Nova York Amarga nunca se publicou, pero quedou no arquivo Cela. De este proxecto se fixo no ano 2021 unha exposición tratando de reconstruir a estrutura do libro. Era, en realidade, máis importante o traballo fotográfico que a idea literaria de Cela. Evidentemente, a exposición incidía precisamente nesa colisión. Tamén, para o ano 26 estamos plantexando unha exposición de Enrique Palazuelo con este conxunto de fotografías, e o que é interesante que son as fotografías que foron empregadas primeiro para facer a selección definitiva, pero tamén para a maquetación dos libros. Polo tanto, as traseiras destas fotografías están marcadas con toda unha serie de anotacións por parte de Cela e por parte dos maquetistas. Isto é unha parte tamén moi importante. Polo tanto, son conxuntos que teñen un valor documental aparte do valor propiamente fotográfico dos autores. É verdade que Carles Fonseré é moi superior a Enrique Palazuelo. Enrique Palazuelo é o irmán de Pablo Palazuelo, e unha parte consistente da súa obra fotográfica, que era propiedade da Fundación Palazuelo en Madrid, foi doada ao Museo da Universidade de Navarra, que, como sabedes, ten unha colección de fotografía feita en España durante o século XIX, que é moi importante, probablemente a colección máis articulada de fotografía en un museo en España, e con quen durante anos estiven traballando con Rafael Levenfeld e Valentín Bayonrat para desarrollar toda unha serie de proxectos dirixidos ao diálogo de fotógrafos actuais co arquivo. É dicir, construir unha colección fotográfica que estivera en relación co núcleo histórico desa colección. Por lo tanto, era un proxecto moi novidoso no que os fotógrafos actuais estudaban o arquivo e desde ese arquivo comenzaban a súa obra. Por outro lado, máis adiante, este arquivo despois foi digitalizado. A Fundación Cela e o CEGAD compartiron non só as digitalizacións das fotografías, sino tamén a digitalización da parte documental, é dicir, os textos e as cartas asociados a este conxunto fotográfico. O CEGAC digitalizou e fixo un proxecto de conservación integral, de mantemento dos negativos, das fotografías. Tamén se enmarcaron as fotografías de Carles Fonseré, se fixeron caixas específicas para que a exposición puidera no futuro viaxar a calquer lugar coas súas caixas ordenadas tal como estaba en exposición no CEGAC. Eso foi unha parte importante porque os textos que escribiu Carles Fonseré e as cartas
dirixidas a Cela son un documento extraordinario, é toda a parte traseira do que tenía que ser a labor literaria de Cela. É dicir, Fonseré explicáballe aspectos da vida do cotiá en Nova York, pero tamén facía para que el pudiese escribir con máis coñecemento os tipos de apellido das distintas comunidades, os costumes que utilizaba as persoas, as prohibicións, etc. E, polo tanto, é tamén un elemento de carácter antropolóxico. Máis adiante, no ano 22, organizamos un proxecto de Raniero Fernández, o fotógrafo vigués que fundou as asociacións fotográficas, a Asociación Fotográfica Galega, comisariado por Manuel Sendón e Suárez Canal, Xosé Luis Suárez Canal, e plantexamos a herdeira a posibilidade de que pudera facer un comodato dunha parte do arquivo para que puidéramos tamén itinerar esa exposición que tivo un enorme éxito, pero finalmente non foi posible, é dicir, ela declinou. Tamén os comisarios plantexaron que en algún momento habría un centro de fotografía que sería mellor facer esa opción. En fin, se descartou a posibilidade de poder ter en comodato ese arquivo que realmente tampouco está en unas condicións óptimas de conservación nunha casa en Vigo que non está tampouco habitada, é dicir, que é un espazo pechado. Por lo tanto, hai tamén decisións nestes casos das familias que ir hacia adiante, intentar poñer en valor dese xeito con institucións públicas un legado, un arquivo. Por outro lado, hai tamén decisións que plantexan unhas condicións óptimas que poden ou non acontecer no futuro. Tamén decir que estamos traballando con Xoán Anleo para poder recibir o seu legado. Neste caso, o que atopamos é precisamente a complexidade de poder facer unha catalogación exhaustiva de toda unha serie de materiais que non son obxectuais, que son digitais, ou ben musicais, sonoros, ou ben videográficos. Esta complexidade tamén require, evidentemente, persoal especializado, reforzar os equipos, o que nos últimos anos o que temos visto é precisamente que os equipos non só non se reforzaron, sino que foron menguando. Últimamente tivemos a posibilidade de cubrir algunhas xubilacións. Por lo tanto, todo é, na administración, todo é moi lento. Por outra parte, temos unha dificultade de espazo, e con isto remato, que ven precisamente do momento no que a colección Arco, que estivo depositada aquí desde a primeira etapa de dirección con Gloria Moure, no ano 2013-2014 foi reclamada pola propia institución ferial, IFEMA, para ser depositada no Centro de Arte 2 de Maio. Eso significou precisamente a pérdida dun espazo externo, un almacén externo perfectamente dotado con todas as condicións de conservación, como temos precisamente aquí no CEGAC, e tamén acabou cos orzamentos de adquisición de obra para a colección. É dicir, foi unha decisión absolutamente contra os intereses da propia institución, tomada desde a propia institución. Esa situación, neste momento,
obliga precisamente a reducir as compras máis voluminosas, a tratar de optimizar os espazos e estamos traballando no análise moi pormenorizado de todos os depósitos e todas as obras da colección para saber si este é o lugar para esas obras. Non todos os lugares son adecuados para calquer obra. Hai unha posibilidade, por unha parte, de reasignación noutros museos da Xunta de Galicia, sen cambiar precisamente a titularidade de propiedade desas obras, e, por outro lado, existe unha posibilidade de expurgo, entre comillas, para poder derivar a algún outro lugar, algún outro espazo, quizáis espazos de oficinas, de despachos, etcétera, pezas que na propia colección non teñen sentido. Por lo tanto, o traballo é enorme. Tamén unha cousa que se falou aquí da conservación, e se falou, parece que ao principio da primeira mesa, por parte de Pepe Barro, foi a compatibilidade dos soportes. Eso foi unha experimentación de estrés máximo coa exposición que organizamos con Concha Jerez e José Iges, precisamente porque moitas das obras tiñan necesidades de hardware como parte integral da obra. É dicir, a obra non pode ser entendida sen un ordenador, sen unha pantalla, sen un disco duro. Estos son cousas que aínda na administración se pensa como non parte das obras, aparte de que é necesaria precisamente esa actualización entre hardware e software, e adaptación e conversión. Este é un dos problemas tamén para moitísimos dos legados. E, bueno, remato aquí. Bueno, xa bocetamos moitas das problemáticas que, de alguna forma, tamén algunhas as saíran anterior, non? Como falta de persoal profesionalizado en equipos, ademais, públicos que van minguando, lonxe de agrandarse, dificultades co espazo de almacenase, neste caso, ademais, fagocitado por esta saída da colección Arco, non? Que precipitou unha decisión agora dificilmente revertible, e orzamentos de adquisición que ou se minguan ou directamente se aniquilan. Entón tamén temos máis problemas para incorporar novas pezas e novas coleccións legados. Damos paso a David. Grazas, Paula. Quería comenzar por parabenizar a Patricia e a Roger e a Fundación Gabeiras, tamén a María, que traballou moito nesto, que non está aquí hoxe, porque este traballo é absolutamente fundamental. Eu estive cando ao principio Roger me comenzou a falar xa hai anos de que había esta intención. Tamén agradecer ao CEGA que acollera, a Conchi Mayo, que é a alma desta xornada, e a Fundación Didac, a Gemma, a María, a Carmen e a Pepe, non? Porque eu aquí estou con unha triple condición, quería estar con unha triple condición, como director do Museo Esvaluar, pero tamén como exdirector da Fundación Luis Seoane, porque creo que realmente o mellor exemplo dende un punto de vista estatutario, que logo outra cosa que se cumplan os estatutos, pero estatutario de como se podría facer a protección dun legado de alguén fundamental, para mí a personalidade creativa máis importante do século XX en Galicia, que é Luis Seoane. Tamén da Fundación Didac, porque dentro da Fundación Didac, ademais do arquivo do legado de Pepe Barro, hai un legado que comenzamos a construir, unha colección que precisamente o que quere é contar a cultura visual ou a historia a través da historia do deseño e de documentos que tenían que ver coa arte contemporánea tamén, da historia de Galicia. Creo que ese tamén é algo importantísimo de facer, porque hai cousas que o mellor agora ainda se poden recuperar dos anos 20, 30, 40, pero que o mellor dentro de 10 anos xa están desaparecidas. Entón, quería falar un pouco desa triple condición. Creo que
aquí logo falarei un pouco desto tamén, supongo que na seguinte pregunta, pero bueno, para quen non coñeza a Fundación Luis Seoane, foi unha fundación que naceu precisamente dunha doazón de Maruja Seoane. Por un lado, o Museo de Belas Artes donou unha serie de cuadros, pero logo a Fundación Luis Seoane todo o resto do seu legado, a biblioteca foi a parar á Real Academia Galega. Bueno, que se fai, no? Que fan as institucións? Bueno, pois creo que aquí hai un exemplo, está Carmela Montero aquí, a conservadora da Fundación, que, bueno, se ven, creo que poucas direccións da Fundación Luis Seoane tiveron un interese real en Luis Seoane, quero pensar que o tiven, e algún máis, penso que Alberto tamén, penso que Alberto Ruiz de Samaniego, que en paz descanse. No, Alberto no. Digo, perdón, Alberto González Alegre, perdón. É que estaba pensando que Samaniego fixo unha grande labor, pero non é unha persoa moi interesada na vida e na obra de Luis Seoane, non? No, está vivo, que ainda falei con el outro día. Pero realmente o que sí que hai eso, pois hai unha labor que se fai. Que fai? Eu quería falar de que fai unha persoa que investiga, non, sobre a obra de Luis Seoane e o seu contexto histórico. Bueno, pois gracias a esas investigacións que se fan internamente nos museos, nos agora Soat Homan no Esvaluar Museo sería totalmente extrapolable o que vou a decir, pois gracias a iso fixemos a exposición máis grande que se fixo de Luis Seoane no Marco de Vigo no 2015, por exemplo. Pero que se fai? Bueno, pois se fai un rexistro, esa investigación do contexto histórico, unha clasificación, catalogación, ordenación, unha manipulación do fondo archivístico persoal, a clasificación, a xestión dunha base de datos, dunha colección institucional, a redacción de inventarios, de memorias, de contidos, atención a investigadores, que, bueno, se sexan para traballos académicos, para exposicións, para textos, a xestión de préstamos, a xestión de solicitudes de reproducción de obras, o contacto con coleccións públicas e privadas, como ben falaba Juan de Nieves, non sería posible que Berta agora estivera nos museos que está representada se non houbera esa especie de convencimiento da importancia, non? Logo falaremos de si cantos legados pode ter unha institución, porque realmente penso que Berta Cáccamo é prácticamente, bueno, pues unha figura absolutamente fundamental de finais dos 80 e dos 90 en a súa condición de muller artista, é prácticamente único ese legado, por eso ten esa importancia simbólica que antes falamos, non? Antes se falaba da importancia da calidade ou de medir por criterios de creatividade, pero penso que tamén en criterios de importancia simbólica, non? É dicir, penso, por exemplo, Pepe ten evidentemente unha calidade no seu deseño, pero a min a importancia de Pepe é totalmente simbólica, non? Gracias a él, ao seu traballo con Grupo Revisión, entendemos, ou axudamos a entender o que pasou en Galicia en toda a historia democrática, non? Pero, bueno, as valoracións para seguro, os informes patrimoniais, a protección dos fins fundacionais, que moitas veces se saltan, non? A conservación do legado, os parámetros de conservación, antes se falaba, ¿no? Todo o tema de planes de restauración. Bueno, en Esvaluar é fundamental tamén a Seoane, logo supongo que Charo pode falar deso, a conservación preventiva, ¿no? Que realmente é a base do cuidado de calquera obra que ingresa nunha colección, ¿no? Unha colección e un legado se custodian. E custodiar significa tamén proxectar, significa divulgar, non significa só, pois, digamos que en certo modo, pois, cuidar desde un punto de vista formal, no? As publicacións, catálogos razonados, páxinas webs, que antes falaba da Isaac Díaz Pardo, exposicións, bueno, agora nos en Esvaluar abrimos un podcast onde en cada capítulo falamos dunha obra da colección, no? Penso que, bueno, é fundamental pois eso, que dentro dunha colección, por exemplo, dende Esvaluar, quixemos que a colección sirva para abrir novos relatos, non? Comenzamos por contar unha historia da pintura, pero unha historia da pintura dende un punto de vista internacional, pero cunha perspectiva local. Por que? Pois porque normalmente xa España en xeral non sale nunha historia universal da pintura, non? Normalmente está escrita máis polos alemanes, por tal. Bueno, para eso sirven tamén as colecciones. En Didac, o relato
o relato, bueno, DIDAC é unha fundación sin ánimo de lucro que tivo, como decía Pepe, entre os seus fins principais proxectar o deseño e as artes contemporáneas, non? Naceu dunha empresa editorial, daí que as publicacións sexan importantes, pero, sobre todo, ten a Galicia como tarea. Galicia como tarea foi un libro, ¿no?, de Valentín Paz Andrade, publicado no ano 58 en Edicións Galicia. DIDAC desenvolve un traballo de catalogación, de proxección do patrimonio que nos serviu, por exemplo, para levar toda unha historia de Galicia a Porto Design Bienal. Non foi que houbera un convite da Porto Design Bienal para falar de Galicia, non. Se puxeron en contacto comigo para facer a participación de España, despois de Italia e de Francia, e eu dixen que eu me sentía máis capacitado, me apetecía máis facer de Galicia como representante España. É dicir, non foi un convite. Pois para eso sirven estas fundacións, estas pequenas, eu reivindico moito estas pequenas institucións que serven pois para ao mellor facer unha investigación que logo pode pois facilitar un traballo de museos da importancia do Reina Sofía, no? Contar esa historia, reflexionar con obradoiros, con presentacións, con publicacións, digamos que, certo modo, construir o futuro, no? Bueno, eso en gran parte, pois aí. Creo que unha das preguntas é que legados e coleccións ten a nosa institución nestes momentos, no? Pois, curiosamente, preguntei, porque non o sabía, en Esvaluar sabía que non constituía ningún legado dun artista en concreto, enteiro, pero engadirei que en 25 anos nunca chegou unha petición dun legado completo dun artista, a día de hoxe un museo. Non sei se porque o mellor a condición de museo se veu como con certa élite dentro do territorio e ninguén se atreveu, salvo se pensamos en artistas como Barceló, como tal, que teñen por outro lado o seu legado, pero o curioso é eso. Sí que é verdade que Esvaluar conta cunha colección de 900 obras aproximadamente, e o núcleo inicial é unha doazón inicial da Fundación de Arserra, que é un grupo, pois, como un grupo mediático, como pode ser o Davo de Galicia aquí. Pérez Serra era un gran coleccionista e realmente foi o fundador, no, do museo, no? Pero despois houve obras do Ayuntamento de Palma, do Goberno de las Islas Baleares e del Consell que se albergan tamén, como no caso do CEAC. Esvaluar é un caso moi curioso porque non está escrito a ningunha administración pública. Depende de 3, pero non está escrita ninguna. Co cal ten máis asilidade burocrática, digamos, que os museos máis habituais, non? Pero, bueno, aí logo hai unha serie de adquisicións, de donacións, de depósitos de artistas, coleccións, outras entidades. Antes preguntaba alguén, bueno, preguntaremos cuántas donacións o mellor rexeitades. Non vou a decir que todos os días, pero, bueno, supongo que no reina de todos os días, no noso caso todas as semanas. É dicir, que realmente o gran problema que teñen os museos é ter aceptado donacións que non tiñan que estar nos museos no seu momento. Aceptar unha donación pode ser un acto de gran irresponsabilidade, pero ao mesmo tempo a responsabilidade é aceptar as donacións precisas que teñen que estar en unha institución pública, pero aceptar a que pode ser incorrecta pode hipotecar o futuro dunha institución ata un paso de que hai donacións de grandes artistas internacionais que a veces tes que pensar porque non hai espacio, non? Antes falaba desde o espacio, bueno, canto costa unha lavadora en Baleares? Colocar unha lavadora na túa casa, pois 5.500 euros, máis ou menos. Entón, claro, son dos caixas, son 5.500 euros, porque un metro cuadrado son 5.000, unha lavadora, nunca comprei ninguna eu, pero será 500 euros, non? Pois máis ou menos así. É dicir, que realmente non é tan fácil, non é unha cousa, hai unha responsabilidade na hora de aceptar un legado, e penso que para min é máis forte o concepto de unha representatividade simbólica de que significa esa persoa ou ese legado dese artista nun determinado momento que a propia calidade de artistas, porque hai artistas magníficos que poden ser magníficos aquí, en Galicia, en Baleares, en Alemania, pero hai artistas ou creadores ou diseñadores que son absolutamente claves para entender a cultura do lugar, e penso que vai un pouco por aí, non? Por concluir, pois
Agora, o último movimento, é verdad que hubo cousas de caixas e nós, traí un coleccionista, por exemplo, non lle gusta moito que salga o seu nome, pero un coleccionista importante que tiña unha parte en el Artium de Vitoria, outra parte en el MACBA de Barcelona e outra parte no Esvaluar, é un coleccionista mallorquín. Agora estamos traballando para recuperar, estamos falando dunha colección absolutamente espectacular, estamos traballando para que todo este en Baleares, ou quedan algunhas pezas xa no MACBA, e agora fixemos o último movimento, xa dentro da miña xestión, que foi a cesión en réxime de comodato de 46 obras da Fundación Barrié, que ademais foron obras que foron compradas cando eu estaba de asesor. Os ingresos normalmente son donación, depósitos, compras. Os depósitos en Esvaluar suelen ser de 4 anos, pero hai algún de 10, de 5, e as propostas se valoran pola misión do museo. Eu penso que eso é fundamental, e por suposto tamén as dimensións agora comenzan a ser parte de valor. Nos agora vamos a comenzar porque é unha liña que imos abrir moi forte no museo, todo o lado do performativo, pois imos a comprar performas puras, porque ademais non ocupan espacio, e pensamos que é ademais fundamental dentro da liña programativa do museo. É dicir, chegamos ata esos puntos de drama. Nestes momentos hai este problema que hai, por exemplo, de almacenaxe, non é só de Esvaluar, todas as institucións de Baleares teñen o mesmo problema e se está pensando en construir un almacén común. E, por agora xa está, porque se non me estindo moito. Grazas, David, porque ademais, engadiches tamén cousas interesantes que as que van a estar de acordo tamén as compañeiras, a necesidade de investigación, é dicir, que vencella tamén moito con ese persoal especializado e tamén co que se dicía na anterior mesa, a importancia de que haya persoas profesionais que tiren un pouco tamén do carro a hora de ver cales son as opcións para preservar eses legados, e a palabra custodia, que vencella moito co título desta xornada, ese coidado dos legados. Damos paso agora a Charo Peiro. Rosario. Bueno, primero gracias a Patricia y a Roger y a la Fundación Gabeiras, a Didac, al museo por invitarme. Aquí siento mucho no poder hablar gallego, pero bueno, si en unas semanas se me quedaba aquí, pues decía alguna cosa, pero bueno, me voy el domingo, o sea. Bueno, este es un tema que bueno, como responsable de la colección del Reina por casi 18 años, para mí es un tema fundamental. Hay demasiadas cosas y no tendríamos tiempo en un día. Por eso digo que yo me gustaría centrarme mucho en la idea de legado, sobre todo de legado de artistas. O sea, yo no voy a hablar ni de donaciones ni de depósitos, porque, bueno, ya digo, esto es el trabajo cotidiano, pero sí me gustaría centrarme en el artista, porque además, como bien se ve en este informe, que realmente es estupendo, se habla de la vulnerabilidad del artista, ¿no? Y en este caso yo creo que nuestra labor, o como mínimo la labor que está haciendo la Fundación Gabeiras con este proyecto, es, digamos, ser parte de una solución hacia una vida llena de altibajos y de problemas y de irregularidades que, bueno, pues se ve o digamos se hace más patente al final de las vidas de la gente, y que, bueno, pues que puede repercutir en la pérdida de todo el trabajo de toda una vida, ¿no? Entonces me voy a centrar ahí. El legado es una figura jurídica. En el museo, cuando viene una persona a decirnos que quiere hacer un legado al museo, eso es diferente a una donación, es diferente a un depósito, tiene un contrato específico. El contrato de legado es un contrato específico. Y ese contrato no se firma hasta la muerte del artista. Me estoy fijando en artistas, pero ha habido legados, por ejemplo, el de Soledad Lorenzo en el Reina Sofía, que era un legado de una galerista, pero vayamos a los artistas ahora. Entonces, lo normal, como pasan estas cosas, es que venga un artista a verte y te diga, bueno, estoy pensando qué hacer con todo mi material, al museo le interesaría.
Bueno, pues esto el museo tiene que pensar si le interesa o no le interesa, primero porque, digamos, el trabajo del artista esté dentro de las líneas de desarrollo del museo, pero no solo, porque las líneas cambian según las direcciones. Entonces también, como decía muy bien David, aquí hay que hablar un poco del potencial simbólico de cada uno de los artistas, ¿no? Pero bueno, dicho esto, estas personas lo que vienen a decirte es: si el museo acepta mi legado, yo cuando muera, en mi testamento diré que mi obra y todo lo que tiene que ver con mi trabajo va a pasar, en este caso, al Reina Sofía, ¿vale? Entonces, nosotros no podemos hacer nada, es decir, no podemos hacer ningún contrato, lo único que podemos decir, si realmente creemos que hay posibilidad de que esto interese al museo, lo que podemos decirle es que, primero, nos deje un poco ver qué es lo que tiene, si le preguntamos si tiene una catalogación hecha o no, calculamos, seguramente si hay un archivo o hay una biblioteca ligada a todo este legado, pues vamos varias personas de diferentes departamentos, entonces vemos lo que hay, lo calculamos, hacemos un informe y lo dejamos reposar hasta que esta persona muera. Lo que también decimos es que sería conveniente de que esta persona, cuando haga su testamento, nos dejara una copia, pero no es condición sine qua non. Entonces, cuando esta persona muere, sus herederos, o en caso de que no los haya, quien sea que abre el testamento, pues llama al Reina Sofía y le dice: esta persona le ha dejado este legado, y entonces es cuando pasa a patronato y tiene una resolución o positiva o negativa. Por supuesto, desde el museo se defiende o no se defiende según sea, digamos, no solamente la importancia simbólica, el capital simbólico que se está legando al museo, sino también bueno, pues cuestiones de espacio, de disponibilidad, todas estas cosas. Bueno, entonces, ¿qué pasa? Hay veces que el artista tiene la deferencia de venir a decir que nos va a dejar esto en legado si nos interesa o no, pero otras veces puede ser que esto no pase y que te lo encuentres como una sorpresa, ¿vale? Entonces, todo lo demás, todo lo que se está hablando aquí de que, bueno, pues hay una compensación económica o no, cómo entra esto anterior a la muerte, por ejemplo, del artista, sí como depósito, como dato o como qué, si hay una parte que es una donación o una parte que es una compra. Todo eso es muy específico y, por supuesto, no tiene que ver con lo que es el legado en sí. El legado es, ya digo, una estructura jurídica. En el caso de Berta, ya que estamos todos aquí, pues el caso de Berta, bueno, pues vinieron a Juan, estuvo en el museo, estuvimos hablando, estuvimos viendo la obra del artista y hubo una parte de donación y una parte de adquisición, pero esto no tiene nada que ver con que el museo se quede ninguna parte del legado. Esto es parte del trabajo que está haciendo una familia que tiene un legado y que quiere conservar. Si me preguntáis, ¿es un museo público como el Reina el lugar a donde tienen que ir los legados de los artistas? Yo soy muy escéptica, sinceramente. Primero, por cuestiones prácticas, que creo que ya todos las sabemos, pero después, sobre todo, por algo importante, que es todos los recursos y todo el dinero, y no desde el punto de vista digamos, del pago, porque un legado es testamentario, por lo tanto, en teoría no tiene, digamos, ninguna compensación económica, pero sí, cuando recibes ese legado tienes, pues bueno, que gastar en personal y que gastar en inversión de materiales, etcétera, etcétera. Pero ya digo, ay, se me ha ido. ¿Qué estaba diciendo? Soy escéptica, sí. Soy escéptica, gracias, porque todo ese dinero, todo lo que inviertes en ese específico legado, no lo estás invirtiendo en otros artistas. Todo, por ejemplo, si tú, como se ha hablado aquí, vas a comprar la obra, o sea, vas a comprar un legado, porque también, que ya no sería legado, sería una adquisición, porque un legado es
una cuestión de testamento, ¿no? Pero bueno, digamos que si hablamos de legado desde el punto de vista de la obra, el legado de un artista, de la obra de toda su vida, pues ese dinero va en detrimento a otros autores que tú tienes que tratar y tienes que estudiar y que adquirir y que... Entonces, claro, un museo generalista, como es, bueno, generalista, un museo de arte contemporáneo español con interés también en, digamos, representar corrientes internacionales y hablar de las relaciones entre lo nacional y lo internacional, en fin, tiene una línea de trabajo tan amplia que, digamos, trabajar legados de artistas es añadir digamos, una función completamente diferente a la que yo creo que debería tener un museo como el Reina Sofía. Yo ahora estoy hablando como persona que trabaja en el Reina. Otra cosa es que, bueno, pues en el caso, por ejemplo, de Seoane, creo que ya no tiene ningún tipo de discusión, pero en un caso de un museo generalista, pues digamos que el Museo Reina Sofía tiene una serie de autores que se pueden contar con las dos manos a los que realmente haría o aceptaría legados enteros. Como es el caso, por ejemplo, de lo que pasa en el Museo de Pontevedra, que también tiene todo el sentido, ¿no? Pero digamos que la institución museo, y ya no solamente el Reina, se convierta como en el lugar que albergará con una fórmula u otra, ya sea económica o no económica, los legados de los artistas del Estado, me parece demasiado pedir. Sin embargo, creo que hay instituciones o que se deberían crear esas instituciones en las que bueno, pues se puedan albergar ese tipo de legados. Creo que no es tan difícil y se puede solamente es una cuestión de voluntad por parte del Gobierno. Y a partir de ahí, las instituciones como, por ejemplo, el Reina, se podrían, digamos, alimentar de ese tipo de los materiales depositados o legados a esa institución y de bueno, pues toda la investigación que se hace en ese lugar. Yo, como mínimo, para empezar, creo que lo más importante es ver cómo se ayuda al artista para que llegue al final de su vida con una posibilidad de vivir como cualquier persona en una sociedad democrática, es decir, de vivir decentemente y poder arreglar y decidir conscientemente y no por cuestiones pura y simplemente económicas cómo quiere dejar su legado. Creo que esto es lo que deberíamos todas trabajar conjuntamente para lograr, más de pensar que digamos, el deber es de unos o de otros. Creo que el deber, para empezar, es del mismo artista, pero para que lo pueda hacer se le tiene que dar, digamos, una vida que sea lo suficientemente decente desde el punto de vista económico. Y esto es lo que creo que este libro habla de muchas posibilidades y que creo que es lo que se tiene que trabajar desde el Ministerio de Cultura. Esto es un poco en general lo que pienso. Gracias. Gracias, Rosario, porque además apuntas a la corresponsabilidad como sociedad que tenemos también de preservar esas condiciones vitales para los artistas que tanto además contribuyen, ¿no? a ese valor simbólico que es de todas y de todos. Damos paso a Diana del Museo de Pontevedra. Agradecer ao Centro Galego de Arte Contemporánea, a Fundación Didac, a Fundación Gabeiras, pois a posibilidade do Museo de Pontevedra. Moitísimas preguntas, perdón, e posibilidades de falar entre todos, ¿no? Como dá lugar a falar de moitas cosas. Que papel ten o Museo de Pontevedra para conservar, preservar, difundir a colección, os legados? Bueno, pois en primeiro lugar podríamos decir que o compromiso do Museo de Pontevedra, unha institución casi centenaria, con o tema da conservación, preservación e difusión dos legados, é algo, digamos,
que forma parte, podemos decir que es fundamental, e que es... quiere decir que es algo fundamental e que casi diría consustancial á propia institución, porque o Museo de Pontevedra é herdeiro, en primeiro lugar, de unha antigua sociedade que hubo aquí en Galicia, a Sociedade Arqueolóxica de Pontevedra, institución fundada en 1894 por don Castro San Pedro Folgar. Entón, xa de punto de partida, o Museo de Pontevedra é herdeiro desta antigua sociedade, non? Da Sociedade Arqueolóxica herdou o Museo de Pontevedra non soamente un rico patrimonio dun conxunto de bens de extraordinaria riqueza, senón tamén este sentido da importancia da conservación e preservación de todos do propio patrimonio. Entón, a colección do Museo para falar destes temas, hai que ter en conta que o Museo de Pontevedra, a colección do Museo de Pontevedra está conformada por un conxunto de bens moi amplio, digamos moi heteroxéneo, con unha cronoloxía enorme desde a propia prehistoria á idade contemporánea, e ademais de distintas procedencias, fundamentalmente son bens galegos, pero tamén de outras zonas de España e do estranxeiro, e ademais que responden a distinta natureza, es dicir, temos fondos artísticos, gráficos, arqueolóxicos, documentais, etnográficos, numismáticos, etcétera, etcétera, etcétera. Entón, para falar, por exemplo, de de que forma o Museo de Pontevedra aborda este tipo de actividades ou de compromisos, habría que ir falando igual de cada departamento e entre todos, como unha labor conxunta de que formas o Museo de Pontevedra aborda este tipo de cuestións. Pois, por exemplo, poderíamos falar do propio inventariado, catalogación, dese estudio destes fondos, desa conservación, desa restauración, de labores de difusión, de labores educativas, a través de distintas actividades que se emprenden desde el Departamento de Educación ou de Investigación. É dicir, esa labor conxunta de cooperación e colaboración con outras institucións e entidades, desenvolvemento de todo tipo de exposicións e mostras, pero tamén con el préstamo de obras. As formas de ingreso deses bens á colección, de todo tipo, fundamentalmente a través de tanto de legados como de testamentarios, de doacións ou de depósitos e de compras. Dentro dos legados que forman parte da colección, vou falar un pouco máis, vou centrarme no legado de Castelao. A colección de Castelao que se conserva no Museo de Pontevedra está conformada por un conxunto de cerca de aproximadamente unas 2.000 obras plásticas que xunto coa súa biblioteca, manuscritos, documentos e obxectos persoais, permiten descubrir a Castelao como un gran referente da cultura galega, nas múltiples facetas que desenvolveu, tanto como artista, como escritor e como político. Digamos que esas tres vertentes, esos tres aspectos estarán sempre presentes na súa vida e obra. Entón, ese conxunto de bens ingresou ao Museo de Pontevedra ao longo dun proceso moi complexo e longo. Hoxe, desas 2.000 obras plásticas se exhiben de forma permanente unas 300 pezas en 2 salas no edificio Castelao, e conforman unha superficie de aproximadamente unos 200 metros, máis de 200 metros. Como chegou toda, digamos, como foi ingresando ese conxunto tan complexo, o sea, ese legado tan complexo de Castelao? A través de distintas partidas temos que situarnos nos primeiros ingresos xa no ano 1931, porque Castelao, esta figura tan importante,
estivo, bueno, digamos que moi implicado en diversas iniciativas culturais, por exemplo, no seminario de, como saben, galegos, ou se institución de estudos galegos Padre Sarmento, institución dependente do CSIC, implicado tamén na misión biolóxica de Galicia, desde a fundación do Museo de Pontevedra. Entón, no ano 1931, precisamente... Ai, sí, perdón. Estivo moi, digamos, moi vinculado á institución do Museo de Pontevedra desde a súa fundación, non? Entón, de feito que formou parte do primeiro padroado fundacional como vogal, non? É dicir, e ademais, pois, por exemplo, estivo implicado na rehabilitación do Castro Monteagudo, que foi a primeira sede, etcétera, etcétera, etcétera. No? Entón, xa de aquel momento, en 1931, o propio Castelao legou ao Museo de Pontevedra, no? En depósito, unha serie de 11 ahogadas que estiveron expostas sempre, permanentemente, no Museo de Pontevedra, primeiro no Castro Monteagudo, despois no García Flórez, e actualmente están no edificio Castelao, é dicir, estas obras sempre estiveron expostas. Entón, el xa, no ano 1931, expuso ingresou, o sea, depositou estas obras. Posteriormente, habría que decir que foi unha figura, pois, eso, moi implicada debido á súa actividade política, cando foi elixido 2 veces, ademais, diputado polas Cortes Constituintes, 1931, 1936. 1936, xusto antes da Guerra Civil, pois aquí hubo un referéndum para votar o proxecto de Estatuto de Autonomía de Galicia, el formaba parte da directiva, entón, esa directiva marchou a Madrid en xullo de 1936 para presentar ese proxecto de estatuto ante as Cortes Generales. Bueno, a partir deste momento, que é o momento no que comeza a Guerra Civil en xullo, Castelao pois xa non puido regresar a Galicia, e no propio transcurso, despois, dentro do propio transcurso da Guerra Civil, estivo en varias cidades na península e posteriormente partiu ao exilio, non puido regresar a Galicia, que el era un pouco, el sempre quiso regresar a Galicia e finalmente faleceu en Bos Aires en 1950. Pois o caso é que en plena Guerra Civil, no ano 1937, tanto estas ahogadas que estaban no Museo de Pontevedra como o conxunto, todos os bens que estaban na súa casa, todos os bens, foron incautados por represalias políticas, porque foi represaliado, tiña que pagar unha multa de 75.000 pesetas, entón todos os seus bens foron embargados en concepto de pago por represalias políticas. Castelao xa estaba fora, entón foron os propios responsables do Museo de Pontevedra os que emprenderon longas xestións para poder evitar que todos eses bens fosen subastados, iban a ser subastados para reunir os fondos en pago desa sanción e despois se desperdigasen. Entón, foron xestións moi longas que finalmente remataron cando Castelao faleceu, despois de que falecese, no ano 1951, o equipo do Museo de Pontevedra daquela conseguiu que se paralizase a posa, a subasta, e que esos bens pasasen ao Estado, a patrimonio, e fosen depositados no museo. Daquela 1951, esos bens foron depositados no museo por orden judicial, e que pasou despois? Bueno, pois é que é moi longo de explicar. Bueno, pois a partir dese momento foi Virxinia como, digamos, tivo aí Virxinia Pereira Renda, a súa dona, pois tivo un papel fundamental para
para, digamos, cumplir o legado de Castelao, para cumplir os deseos de Castelao, ¿no? De que todos esos bens estivesen en Galicia, ¿no? Bueno, comezou unha serie de xestións Virxinia para conseguir os dereitos, ¿no? Os dereitos de toda a obra de Castelao, que finalmente puido conseguir. Entón, a partir dese momento, firmou unha serie de convenios económicos co Museo de Pontevedra para acceder aos dereitos dos bens de Castelao. Chegáronse a acordos en 1964 e posteriormente, cando faleceu Virxinia Pereira, coas irmás de Castelao, Josefina Teresa, novos acordos económicos en 1972, 1974. A partir deste momento, todo este conxunto de bens de Castelao, pois o Museo de Pontevedra adquire a titularidade deste conxunto de bens, non? Bueno, a partir dese momento, bueno, pues entramos en unha segunda fase. Os ingresos de Castelao sempre foron unha constante, algo como moi permanente, ¿no? A partir dese momento, pois, chegan outros ingresos importantes. Pois, por exemplo, cando faleceu Virxinia, que pois deixou no seu propio testamento, deixou ao Museo de Pontevedra como herdeiro de os bens que estaban no exilio, estaban en Bos Aires, na casa de Bos Aires. Entón, bueno, pues ingresaron daquela pues unha serie de pezas de obras moi importantes, ¿no? Como, por exemplo, bueno, pues os meus compañeiros, por exemplo, Nai e Fillo, bueno, pues unha serie de obras moi emblemáticas. Despois, no ano 1981, despois desde que elaborase o Estatuto de Autonomía de Galicia, bueno, pues a partir dese momento entrou outra serie de obras moi importantes, como son, por exemplo, os álbumes de guerra. Os 3 álbumes de guerra de Castelao, unha obra fundamental que se considera a día de hoxe o seu testamento político, que é o Pensamento en Galicia, que é o manuscrito previo que redactou entre 1934 e 1943, e que finalmente foi publicado baixo o nome de Sempre en Galiza, publicado en Bos Aires en 1944, e que está dedicado a Alexandre Bóveda, amigo de Castelao, profesor que faleceu fusilado en 1936. Bueno, pues ingresaron este conxunto de obras en 1981 por expreso deseso de Castelao. E posteriormente, moitísimas obras ingresaron tamén como doazóns. Hai que destacar especialmente, por exemplo, as doacións de Álvaro Gil, a familia de Álvaro Gil e a súa familia. Por exemplo, bueno, pues outro tipo de doacións, como por exemplo da Sociedade Arqueolóxica de Pontevedra, en depósitos importantes, por exemplo, o tríptico dos cegos, ¿no? Da Real Academia Galega, depósitos de coleccións particulares, compras importantes, por exemplo, entre as compras as últimas, o álbum Nos, ese conxunto de 51 debuxos que Castelao fixo entre 1916 e 18, ¿no? E que constituen unha parte fundamental do seu legado, ¿no? Porque é un momento no que el comeza a desenvolver un tipo de arte social e políticamente falando comprometido, ¿no? O álbum Nos, bueno, pues que entrou primeiramente como depósito no ano 2016 e posteriormente comprado no ano 2021, ¿no? Pois é dicir que, bueno, pues bueno, non sei se estou falando demasiado. Bueno, como vamos sustos de tempo, penso que mellor. Esta aproximación xa foi bastante completa. Non sei se podemos estendernos 10 minutiños máis, non sei como vamos, sí. Vou pedirvos que se saes o máis breve posible para facer unha mini segunda pregunta, que iba máis enfocada cara a que medidas, instrumentos e modificacións legais credes que
poderían ser interesantes para esta preservación de legados. Xa tamén apuntástedes sobre a responsabilidade ou as dificultades para abordar esa responsabilidade por parte dos museos. Tamén Rosario tamén falaba de que o mellor non todos os legados teñen que estar preservados en institucións como Reina Sofía, senón que o mellor se poderían crear institucións específicas, non? Pero que medidas ou que propostas poríades sobre a mesa para mellorar a preservación destes legados? Bueno, a mí pareceme que a suxerencia que facía Rosario foi un momento de que efectivamente non todos os legados deberían estar en museos, pero hai moitos legados que sí teñen sentido para museos, ¿no? No caso, por exemplo, este caso de Castelao é paradigmático, ¿no? Porque o Museo de Pontevedra, a presenza de Pontevedra na vida de Castelao, realmente para outros museos hai cuestións que teñen importancia pola presencia do artista, pola significación dese artista. De algún xeito, os museos tamén estamos obligados, de alguna maneira, a ir completando un relato, unha historia que ten sentido aquí ou alí. É dicir, que hai unha cuestión contextual que é moi importante. E penso que no caso do CEGAC, que ten unha territorialidade moi precisa, que é Galicia, efectivamente, o contexto galego para o CEGAC é fundamental. Tamén os outros contextos, pero primeiro o contexto galego. Polo tanto, a presenza deses legados que teñen sentido para explicar o contexto pareceme importante. Pero tamén é moi importante que poida haber espazos máis xenéricos, máis arquivísticos, que poidan acoller distintos legados, pero nun panorama tan precario como é actualmente o sistema museístico español, o vexo complicado. Xa é complicado o reforzo dos equipos dentro dos museos, por outro lado tamén cada vez máis hai unha presenza ou necesidade burocrática que afoga de calquer maneira o traballo diario. É dicir, o meu equipo, por exemplo, está pendente de toda unha serie de cuestións burocráticas que son a repetición prácticamente da mesma xustificación, eleva moitísimo tempo. En lugar de poder traballar en investigación, en programación, en cuidado, pues hai toda unha pérdida de tempo, precisamente porque o sistema non é operativo. Resta agilidade para as misións do propio museo. Sí, non é suficientemente operativo, é moi lento. Isto dificulta o traballo diario. David. Bueno, a ver, voy a intentar, a partir de notas, ir rápido, ¿no? Instrumentos ou modificacións legais. Bueno, as dúas vías máis recurrentes é facer unha fundación ou ben chegar a acordos, non? Con museos, agora hai moitas galerías comerciais, como falábamos, que se dedican a xestionar el estate de un artista, non? Por iso é fundamental, por exemplo, para un artista pensar en vida xa quines poden ser os seus albaceas testamentarios, que en ese sentido non é xente que vai a herdar ese testamento, pero sí a velar porque o funcionamento e a guiar moitas veces aos herdeiros de como poden facer, que obra pode ir a un determinado museo, que obra pode entrar en donación, que obra se pode vender. Bueno, eso é fundamental. Galicia temos afortunados exemplos de fundacións, Fundación Laxeiro, esta Fundación Seoane que falamos, a Fundación Granel, Fundación Manuel Moldes, que creo que andan por aquí, a Fundación CIEC en Betanzos, bueno, Pazos Cuchillos, que ven de fora, pero que está aquí. Hai fundacións que se basan en coleccións, que son, bueno, pues legados tamén importantes, que moitas veces logo teñen problemas porque os seus fillos non continúan, ¿no? Con eso, e hai outro problema aí bastante grave. Bueno, aquí temos a Fundación RAC, a Fundación María José Jove.
sin entrar nas grandes bancos ou caixas, ou legados de coleccionistas que funcionan dun modo compacto, estou vendo aquí unha enfrente, pero que non están baixo o amparo, por exemplo, de ninguna figura xurídica, non? Traballei con dous artistas que, bueno, en exposicións significativas, que creo que conseguiron as ferramentas, dúas ferramentas distintas e persoas alrededor do seu legado que lles permitiu crecer e expandir a súa figura moito máis alá das súas fronteiras. Un é o caso de Berta, que xa se falou hoxe aquí, e outro a Fundación Manolo Paz, que creo que Manolo anda por aquí, que realmente conseguiu facer crecer o seu taller ata punto de crear unha fundación por onde pasa xente moi significativa e onde realmente lle serviu en certo modo para ter agora, por exemplo, unha galería moi importante de Madrid e ter unha exposición dentro de 2 meses en Nova York ou unha exposición que se fixo dende Atocha ata Colón. É dicir, que realmente un artista tamén, un pouco como o caso de Berta, que tivo o seu momento moi importante dentro da historia a finais dos 80, medios dos 80 e principios dos 90, e que logo, moitas veces, neste caso, co condicionante que ser escultor hoxe, aí, Bueno, creo que é moi importante eso, acertar nos albaceas. En Baleares hai o caso da Fundación Miró, por exemplo, pero tamén o caso da Fundación Toni Catany, que ao mellor non se coñece aquí, que se fundou moi recentemente, ano 2014, dous albaceas, Antoni Garau e Miguel Bezares, convenceron de crear esa persoa xurídica para representar e facer un centro internacional de fotografía en Llucmajor, que é un lugar relativamente pequeno, como podría ser en moitos lugares de Galicia. Que finalidades teñen? Catalogar, conservar, estudiar, defender, prestixiar, difundir o legado artístico e fotográfico de Toni Catany, pero tamén a creación e xestión dun centro internacional de fotografía con sede en Llucmajor. Agora van a inaugurar unha exposición con Foncuberta, por exemplo, dentro dun mes, e convertirse en un organismo activo de proxección local. Creo que teñen, por exemplo, €500.000 de orzamento do goberno balear, 200.000, por exemplo, teñen este ano do Consell de Mallorca, que é o equivalente á Deputación aquí. Xestionan os dereitos de autor, que son unha cousa, por exemplo, a Fundación Luis Seoane non certifica, por exemplo, as obras de artistas. Eso tamén sería unha cousa importante de ver, é dicir, quen pode certificar esas obras. Hai moitas fundacións que non, é algo bastante complexo e complicado que implica moitas cousas, pero en este caso non só poñen en venta determinadas copias que susceptibles a comercialización, sino que teñen tamén esa potestad nos dereitos de autor. Hai un gran descoñecemento dos instrumentos legais, evidente, en España. Creo que protexer un legado conleva ter un espacio físico, recursos humanos, recursos económicos, que familias herederas non poden asumir. Penso na Fundación Brosa, estamos hablando de Joan Brosa, un artista absolutamente fundamental, que agora é un depósito do MACBA. Por qué? Pois porque a familia, primeiro, comezou a custodiar o seu legado, pero eran 7.000 volúmenes na súa biblioteca, o arquivo personal 40.000 documentos, pero realmente tiveron unha asfixia económica que padeceu a entidade despois de ser fundación, e que acabaron por pasar o MACBA. As exencións fiscais axudarían moitísimo os herdeiros a aceptar a xestión do legado artístico, como, por exemplo, o imposto sobre patrimonio, que depende da comunidade en que estés. Por exemplo, en Baleares se quitou, se non me equivoco, que en temas legais non... No Reino Unido hai un plan de donacións culturais, por exemplo, que se pode consultar no Arts Council. As institucións públicas deben velar por ese patrimonio realmente importante que non se perda. Que eso que son as institucións públicas, non tanto os museos, senón, por exemplo, como decías, unha cousa máis ministerial. En Francia a protección se la proporciona o Ministerio de Cultura, que as obras son consideradas como un tesoiro nacional. Trouxen este libro, que non é o do Petete, o de Gabeiras, pero é verdade que aquí se barallan varias solucións que me gustaría desgranar alguna. O primeiro sería ver o que falaba antes, que legados son realmente importantes, porque, se poden xenerar problemas se anos máis tardes non pode entrar algo que realmente ten que entrar e que é mellor. Penso en eso, porque Didac, por exemplo, asume o legado de Pepe Barro, por a súa labora pioneira, porque dentro do grupo Revisión fixeron unha construcción de identidades moi importantes, o seu labor de cronista, investigador, a gran cantidad de traballos paradigmáticos, é dicir, son varios puntos. El criterios de calidade que se di aí
e que eu engadiría é simbólica, non? Me parece fundamental eso, non? Pode ser unha obra brillante e non aportar singularidade e nin representatividade alguna nun territorio. Se di no informe que o 69,8% desexa ver que o seu legado se conserva nun museo ou unha entidade pública. Bueno, tamén se fala moito da precariedade do sector cultural e de que o legado pode convertirse nunha fonte de ingresos de vida. Veo moi oportunas as propostas, todas, non? Menos unha cousa que vou decir ao final. Modificacións legislativas, aumento de cuantías nas prestacións de jubilación non contributivas, modificar a normativa do IRPF e gastos deducibles, a mellora de incentivos ao mecenazgo, supoño que despois falaredes máis en concreto de algunhas cousas desto, non? É verdade que creceu bastante o micromecenazgo, non? Nos poucos anos que eu levo vinculado así á fundación, pois creceu casi por lo menos casi un 100%, non? Bueno, as liñas de financiación, a creación dunha fundación de fundaciones, bueno, I don't know, pero sí o que se dice do Plan Nacional de Conservación de Legados de Artista. Penso que unha fundación de fundaciones tamén pode realmente detectar, eu penso que creo máis nun modelo máis descentralizado. Moitas veces este tipo de... Había que ver ben que eso non faga unha centralización máis dentro de todas estas cousas. E logo vou á página 56, que... Tens que ir rematando, David, senón non temos tempo para que rematen elas tamén. Vale, pois non vou, así os deixo quedar ben todo o tempo. Logo para as preguntas, logo se os pregunto despois. Uy, bueno, no sé si me ha parecido que no sé si habías entendido, yo no quiero decir que los museos no puedan tener legados. De hecho, por ejemplo, el de Castelao me parece definitivo, o por ejemplo el de Isaac Díaz Pardo también me parece que se tiene que quedar en Galicia. De hecho, nosotros acabamos de hacer una adquisición importante de materiales de Díaz Pardo y siempre materiales que no fueran, o sea, desde el punto de vista del archivo, que fueran copias para que no saliera del país, o sea, de su territorio. O sea, creo que sí, que hay museos que tiene todo el sentido que se haga, pero creo que pensar en el museo como último receptáculo y como un poco el salvador de la obra de todos los artistas, pues me parece complicado, sobre todo cuando trabajas en un museo nacional como es el que trabajo yo. Yo estoy hablando un poco de mi experiencia, o sea, ¿por qué coges el trabajo de una persona y no de otra? Hay muchos artistas muy relevantes en la historia del arte de este país que, vamos, como empieces a coger legados o a comprar legados, pues claro, no acabas nunca, ¿no? Entonces, yo, por ejemplo, creo que es muy interesante lo de la descentralización. Creo que en España han habido y se han abierto diferentes museos, fundaciones, tanto sean privadas o públicas, que, bueno, pues poco a poco tienen que hacer también ese trabajo. Y creo que lo que hay que sumar es esfuerzos o, como mínimo, sí plantear unas líneas directivas que se podían plantear juntamente con el Ministerio, porque, insisto, todo esto tiene que estar participado por el Estado, porque no puede ser de otra manera, y digo participado, no hecho por, ¿no? En la que todo el mundo, pues bueno, veamos qué están haciendo los otros para no repetirnos, para no hacer los mismos fallos, en fin, creo que esto sería lo normal, que trabajáramos así. De hecho, en todos los países a donde yo he trabajado, en Estados Unidos, por ejemplo, esto funciona diferente porque allí las donaciones tienen el 99,9% de desgradación, por lo tanto, pues bueno, pues es todo mucho más fácil, pero hay museos universitarios, hay museos provinciales, hay museos de ciudad, hay museos nacionales, hay instituciones públicas también, hay instituciones privadas con muchísimas variantes, hay fundaciones y entonces, bueno, poco a poco todas esas infraestructuras van absorbiendo los legados y un poco la cultura de cada región o de cada país. Entonces, ya digo, yo creo que esto, y también lo hemos dicho todos, que tiene que ser una cosa conjunta, que tiene que ser una cosa participativa, pero y que tiene que ser de todos, ya digo, o sea, no dejar todo para el museo ni dejar todo para el Estado, sino
trabajarlo conjuntamente. Insisto en que quien tiene aquí el poder es el artista, porque es su trabajo, es su vida. Entonces, claro, dejar al artista sin defensa por una situación personal y social es lo que realmente crea el problema. Para mí esto es por donde hay que empezar y luego ya hablamos de todo lo demás. Tú hablabas también de una selección. Yo esto también lo veo bastante complicado, porque si hubiera creado este comité de expertos en archivos hace pues 40 años, seguramente el archivo de Berta Cáccamo no estaría en primera línea, porque hace 20 o 30 o 40 años las mujeres artistas no tenían ese interés. Por lo tanto, digamos que ese conjunto de expertos pues, no hubieran podido elegir este archivo. Creo que esos niveles de calidad creo que se tienen que revisar. La palabra calidad a mí es algo que no me funciona en muchos aspectos, pero en este caso esos criterios de calidad a la hora de seleccionar archivos creo que deberían revisarse y por eso no deben de estar en instituciones como museos, sino que deben de estar en instituciones mucho más amplias. Luego, creo que para mí, vuelvo a hablar de un tema fundamental, que es la renta básica, y que creo que deberíamos todos hablar de eso, no solamente para los artistas, pero en este caso, pues sí, hablemos de los artistas. Y, por ejemplo, ejemplos como tú has puesto, como Brossa. Brossa dio todo su material para poder recibir una mensualidad los últimos años de su vida, y así fue como acabó pudiendo vivir de una manera todo lo decente que era posible vivir Brossa, ¿no? Pero, por ejemplo, Bartolí, que es otro artista exiliado en este caso, que no he querido entrar en el caso del exilio y de los legalos del exilio, pero es bastante farragoso también. Bartolí volvió a Barcelona, también no tenía recursos y donó todos sus dibujos a la Biblioteca de Cataluña a cambio de pues un sueldo mensual, ¿no? Esto es un poco esta idea de la renta básica que se puede también hacer de esta manera. Entonces, creo que todo eso lo tenemos que hablar dejando un poco la institución como parte, pero no como único ni siquiera como único, yo diría como un agente más, no como, digamos, el centro de... Bueno, moitas das propostas que puseste sobre a mesa recolle o informe a que fará despois referencia a Roger, centrado tamén na precariedade dos propios artistas, claro, que é algo que sí que nos atañe a toda a sociedade como corresponsabilidade. Claro. Bueno, vamos fatal de tempo, así que vamos a intentar ser moi breves na última intervención. Sí, nada, incidir no mesmo de na necesidade de contar con recursos económicos suficientes, de como se poden xestionar esos recursos, ¿no? Que criterios hai, recursos humanos, ¿no? Contar con personal suficiente, la infraestructura, en que condicións están esos espazos, as necesidades de espazo para almacenarse, que poida estar en boas condicións, a necesidade de que sean esos espazos accesibles e a accesibilidade en un sentido máis amplio, ¿no? De un termo. Contar con apoio institucional, dispoñer de criterios obxectivos para na propia selección e o ingreso das obras, ¿no? Contar máis, que haya máis sensibilidade en xeral, ¿no? E contar máis co respeto ao papel e ao traballo dos técnicos especializados. Bueno, pues, máis ou menos todos os criterios que eles tamén compartiron, ¿no? Diana fixo bastante ben o resumo da mesa, prácticamente. Non sei se temos tempo a unha ou dúas preguntas do público. Eu vexo a quen dirixe para non excedernos máis do tempo. A verdade é que foi super interesante a aportación de todas e de todos vós. Se algunha persoa ten algunha pregunta... Todas non, por favor, pero algunha estaría ben. Espera, que che van a chegar o micro. Hola. Hola. Solamente una pequeña cosa, que es la labor del Ministerio de Cultura y sobre todo ese concepto que tiene el gobierno francés
de que no solamente es cultura, es un tesoro nacional. Ese es el trabajo de los artistas en la parte que nos corresponde. Hay otros ámbitos de conocimiento que también aportan todo eso, ¿no? Pero eso afecta después a todo, desde el concepto hasta todo lo más primario, como son hasta incluso lo que has mencionado tú de los espacios, las dotaciones, en fin, todo lo que es la parte más pragmática de la cuestión. Pero todo eso tiene que estar guiado por la filosofía, es decir, por el concepto. Y ese concepto de lo que aporta el artista, habéis hablado de Brossa, es un caso fundamental, de que no tenía Brossa, con la aportación que ha tenido tan significativa, no tenía ni siquiera para la atención médica. O sea, eso es lo más primario también. O sea, quiero decir que es importante que nos cambiemos un poco, o que el Ministerio también se cambie un poco el chip, ¿no? Y considere la aportación que tenemos los artistas como otros ámbitos de conocimiento. Volvemos ao valor simbólico que ten que ter a cultura na sociedade, que neste caso é patrimonio de todas e de todos. Vamos a finalizar esta mesa. Agradezo a cada unha das persoas que aquí nos acompañaron. Vamos con un pouco de retraso, logo podes coller os poñentes para facerlle algunha pregunta. Moitas grazas a todas e a todos.